Bo día a todos e a todas. Damos comezo a unha sesión extraordinaria e urxente do Pleno do día 11 do 9 do 25, coa seguinte orde do día. Punto número 1, ratificación se procede da urxencia da sesión. A urxencia da sesión ven motivada porque o POS adicional 2025. É certo que as memorias valoradas estaban xa antes de verán, houbo que axustar algunha cousa para os proxectos finais, períodos vacacionais, despois de falar xa tanto co voceiro do Partido Popular como co voceiro do Partido Socialista, fixemos unha xunta propia de voceiros para explicar un pouco os proxectos e aclarar algunha dúbida. E, son obras moi importantes e necesarias para a parroquia de Magalofes e de Maniños, así que esa sería a urxencia. Pasamos á votación. Votos a favor? Por unanimidade. Grazas. Punto número 2. A aprobación se procede do expediente do POS Plus adicional 2/2025 da Deputación da Coruña, incluído no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus 225. Paso a palabra á concelleira de Obras. Bo día a todos e a todas. Temos as dúas obras que son a mellora do camiño municipal en Fontenova, Magalofes, e o drenaxe no camiño do Piñal, aí entre Maniños e Bagallove. Obras consensuadas cos dous grupos da oposición. Vamos a ver, orzamento das obras, empezamos por a Fontenova. Orzamento das obras, 109.018,08 euros. Pouco máis que engadirse, ten 13 semanas ou 3 meses de plazo de execución con garantía dun ano. Os informes preceptivos e solicitadas todas as autorizacións pertinentes que lle competen a esta obra. No camiño do Piñal, temos un orzamento de 113.880,34, nos dous casos IBE engadido, plazo de execución de 4 meses, e tamén solicitadas todas enviadas todas as solicitudes pertinentes que lle corresponden a esta obra. Pola miña parte, pouco máis que engadir, máis que tedes nos vosos correos enviou estes días os informes, e non sei se necesita algunha aclaración máis. Partido Popular. Bo día. Vamos a ver, o Partido Popular, consecuente coa votación que fixo no seu momento no POS 25, precisamente, foi a abstención. A abstención que vamos a manter tamén en este pleno, non porque non poidéramos votar a favor das obras, porque o Partido Popular é sabido que nunca vota en contra das obras. O que si é certo é que, consecuente co POS 2025, resulta que nosotros nos estivemos porque todo ese montante do POS se foi todo a gasto corrente. Se foi todo a gasto corrente e, evidentemente, en perxuicio das obras que deberían de ter os veciños de Fene. Estas dúas obras que veñen agora no adicional, vamos de chamar obriñas, porque, de verdade, a pavimentación do camiño da Fontenova non hai máis que ir por ali, aquilo é un camiño de carros, e únicamente se vai facer unha cuarta, e que non é nada. Eu comprendo que as cousas costan e que non haxa os cartos, pero os cartos estaban no POS precisamente para as obras e non para facer dúas obras pequenas. Entre outras, o camiño do Piñal poido estar feito fai moitos anos, se non fora precisamente en aquel momento por este goberno, que xa tiña o goberno do Partido Popular preparado o proxecto do camiño do Piñal e nunca se levou adiante porque a representante do Partido Socialista dixo que ela facería un proxecto mellor e aínda estamos esperando hoxe por el. Entón, a nosa postura vai ser a abstención, aínda que, volvo a repetir, sendo obras poderíamos votar a favor, pero consecuentemente co que votamos no pleno do POS, nos vamos a estar. Partido Socialista. Bo día a todos. Primeiro, excusar a compañeira deste grupo
municipal, a compañeira María Ares, que por motivos laborais non pode estar aquí hoxe con nós. Xustificar un pouco lo que nos trae hoy aquí, que es el Post-Plus adicional de 2025. Lamentamos que a asignación que nos ten concedida a Deputación Provincial non dé para máis, pero certo é que os camiños foron consensuados, o noso voto vai ser a favor, evidentemente, porque estes camiños foron consensuados, e porque, ademais, vemos que todos os informes, agás os da Secretaría, que é desfavorable, pero favorable unha vez que consigamos as autorizacións sectoriais, o resto dos informes da técnica da arquitecta municipal é favorable, a intervención é favorable, porque é financieramente sostible. Entonces, pensamos que, evidentemente, abonda que foran camiños propostos tamén polo Grupo Municipal Socialista para votar a favor. E, aparte, que son necesarios tanto a Fonte Nova do camiño de Magalofes como o camiño do Piñal, que eso xa é por seguridade viaria de peóns, o sea, que eso xa é de recibo. Que, como din o voceiro do Grupo Popular no seu día, unha representante nunha legislatura anterior deste Grupo Socialista quixera facelo mellor e ao final quedou sin facer é outra cousa. Pero o compromiso noso é que todos os camiños se amañen. Concelleira? Sí, bueno, eu non sei o que entende o señor Galego por unha cuarta, pero aquí ven entón Benega? Cando aprobamos o POS, efectivamente, eu expliquei e defendín o investimento de casi 700.000 euros en gasto corrente como unha medida excepcional e unha medida rápida para poder paliar un problema grave que temos no Concello e que estamos correxindo. Nos asumíamos que era unha medida puntual e que, efectivamente, non destinábamos eses fondos a obras como habitualmente se fai neste Concello por unha situación económica tensa. Conseguimos ter pagados a todos os gastos de anos anteriores no extrajudicial que se aprobou e estamos pagando a bo ritmo todo o gasto deste ano. Sin esa medida, teríamos moitísimos máis problemas, teríamos proveedores sin cobrar. E, paralelamente a iso, nos comprometimos todo este pleno a facer estas dúas actuacións e eu xa expliquei que o FEAL, o da Fontenova e o FEAL, chegaría a donde pudera chegar o diñeiro, que en aquel momento tampouco tiñamos a cantidade de diñeiro pechada. E tamén descoñecíamos o importe real, ainda que xa manexábamos algún número da obra da drenaxe do Piñal. E aquí podemos falar superficialmente ou podemos entrar ao fondo das cuestións. No Piñal, no camiño do Piñal, se non o drenamos previamente, que é o que se está facendo agora, con 4 autorizacións sectoriais que nos van levar un ano, e se fora fácil estaría feito, un ano, porque do Piñal hacia arriba podemos coller o Catalán e outros camiños do Concello que se foron ancheando, recollendo augas de cunetas, e o único que facemos é incrementar a auga nos puntos máis baixos. Problemas que se están xerando na Estrada da Palma. Aquí, con esta obra, o que se fai é conseguir sacar a auga do camiño do Piñal. Unha vez que consigamos sacar a auga do camiño do Piñal e que vaya directamente ao río, se pode facer o resto de actuacións a cara arriba. E é unha obra importante, non é ningunha obriña. Non é ningunha obriña, é unha obra importante. Acordada, además, cos enxeñeiros da Xunta, da AXI e co persoal que vixía esta estrada, porque todo o mundo está preocupado por ese punto, porque, efectivamente, baixa moitísima auga na superficie da estrada. E na Fonte Nova, exactamente igual. Faise todo, amañase todo o núcleo da Fonte Nova, e son máis de 700 metros de aglomerado, con cunetas que se entuben en algunhas zonas onde están as vivendas máis próximas. Bueno, unha obra que vai quedar ben, nada de camiños de carro, eso non é real. Hai unha zona que é máis estreita que
outro camiño, pero da Fonte Nova, pero o camiño principal que baixa ao Feal non é ningún camiño estreito, é un camiño municipal bastante normal, non? E, bueno, nada máis, eu creo que as obras estaban acordadas e sobre a propia obra, incluso, como en todas as obras, sempre pode haber cousas que se poidan mellorar. E, evidentemente, as dúas son unha fase de algo que ten que vir despois, que no caso da Fonte Nova é continuar ata o Feal, e no caso do Piñal é continuar a obra para poder facer xa unha urbanización en condicións dende a Igrexa Vella á ponte que pasa por debaixo da vía do ferrocarril. Partido Popular. A ver, nadie duda de que as obras son necesarias. Aquí non estamos poñendo en tela de xuicio eso, simplemente estamos dicindo e argumentando o que xa acabo de dicir anteriormente. E creo que todos os que falamos conocemos o camiño da Fonte Nova. O cachiño que se vai a mañar serán 700 metros, pero o camiño da Fonte Nova ao Feal é un treito bastante máis largo, e vostede o sabe, non? Entón, eu o que me estaba referindo é eso, porque total chega ao entronque co camiño do Redondo, nada máis. Canto camiño non queda, pasar o Botarijo, subir o Feal e chegar arriba de todo. A ver, é un parche. Eu non digo que non sea necesario, pero necesario é todo o camiño. Partido Socialista. Non queremos facer un debate onde vemos que non o hai. Chamarlle parche me vai decir que unha obra de 700 metros parche non é. Bueno, a ver, parche amañar unha fochanca ou que sexa, pero eso non é un parche, o sea, está desprestixiando unha obra... Perdón, fase. Vale, perdoado. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado. Damos por rematado o pleno. Graciñas.